Xa están cubertas as 500 prazas para as carreiras curta e longa do Trail San Silvestre de Lousame Castelo de San Mamede, que, como é tradicional, se celebra o último domingo do ano. Sairá dende a Carballeira de San Lourenzo, con meta no pabillón municipal de Lousame. Os participantes no Trail longo sairán ás 10 da mañá e deberán completar un percorrido de 26 km con dificultade media alta. Mais asequible será a carreira curta prevista para as 11 da mañá. O trail largo consta de 26 km, é unha dificultade media alta, digamos, porque ten unhas zonas aí dificultosas, pero anda en torno a 1000 metros de desnivel positivos. Con respecto ao trail corto, vaise facer nunha distancia de 15 km, a dificultade é baixa, vai andar en torno aos 400, 500 metros positivos, non moito máis, é bastante corrible, é asequible a todo o mundo. Os máis pequenos terán unha cita no Peque Trail que se celebra unha semana antes, o sábado 18. Xa hai 60 nenos inscritos en todas as categorías. Os interesados aínda poden anotarse ata este martes a medianoite, cando tamén finaliza o prazo de inscripción para a Andaina Solidaria que se celebra o mesmo día. É dicir, que consta sobre alrededor de uns 14 kilómetros de recorrido do perfil tanto técnico como físico medio. Incrementase un pouquiño ao final para volver a ascender aquí ao Parque Natural de San Lourenzo, pero o 80% da andaina é de un perfil suave. O 80% tamén, ademais, é de recorrido inédito para o tema da andaina San Silvestre Solidaria. Outra das novidades deste ano será a celebración dun obradoiro de igualdade no deporte para os nenos inscritos no Peque Trail que se desenvolverá este venres. Vanse a pintar paraugas e vai a ser un obradoiro novidoso e moi bonito, penso, é moi agradable e pasar ali un bo rato o venres ás 6 da tarde. Para aquelas persoas que non poidan asistir pero desexen colaborar coa Asociación Galega de Heteroplasia Ósea Progresiva, poden facer o seu donativo a través do dorsal solidario.